O Pleno da Mancomunidade tivo onte 9 cadeiras baleiras, tal e como anunciaran os representantes do Partido Socialista no órgano, non asistiron á convocatoria. Tomamos a decisión de non participar nos órganos da Mancomunidade, pois en virtude das ofensivas machistas e desagradables improperios manifestados polo presidente en funcións da mesma contra a presidenta da Diputación de Pontevedra. Esta decisión non é cuestión dun día. Os socialistas insistiron hoxe en que non darán marcha atrás e manteñen sobre a mesa as súas condicións. Non volverán ata que o PP retire a Durán da presidencia. Non todo vale. Non todo vale. E o sinto moito, pero non nos vale un machista presidindo unha asociación voluntaria de concellos. Porque non era a persoa máis axeitada para representar a ningún concello en defensa dos dereitos das mulleres, e para máis cando estamos falando de un tema tan serio que, por desgracia, está cada día a aumentar na nosa sociedade e un problema co que hai que loitar man con man, pero de verdad, non para lavar a cara de ninguén, e menos para lavar a cara dun alcalde que xa digo que públicamente se demostra que é un alcalde machista. Cos edís socialistas ausentes, o Pleno da Mancomunidade aprobou o orzamento máis alto da súa historia. Tamén sacaron adiante a proposta sobre o transporte comarcal, que deixa de lado o modelo de Vilagarcía, que opta por constituir unha área metropolitana. Os socialistas insisten en que nesta cuestión a solución ten que pasar pola Xunta de Galicia. Afearlle por parte miña como alcalde de Vilagarcía o claro oportunismo político por parte do presidente da Mancomunidade de falar dunha moción sobre a área metropolitana. Eu leía en prensa que decía que lle gustaba debatir. Non debe ser tanto cando sabía de sobra, porque anunciamos fai moitísimo tempo, que os membros do Partido Socialista non íbamos a poder acudir. Eu quero advertir, o Partido Popular está poñendo en risco a Mancomunidade do Salnés. Está poñendo en risco os acordos que voluntaria, unánimemente, de xeito consensuado e común, puxemos en todos estes anos. Os socialistas recordaron que a Mancomunidade é un órgano voluntario. Aseguraron que a súa ausencia non provocará problemas na xestión do día a día dos servizos mancomunados dos concellos, aínda que si recoñeceron que afectará a hora de poñer en marcha grandes proxectos.